Gracias, Covelo. Proseguimos ca segunda ponencia. Sí, hola. Proseguimos ca segunda ponencia. En este caso, turno para Juan Picos Martín, director da Escola de Enxeñería Forestal da Universidade de Vigo. O tema a tratar, o monte multifuncional como sistema de defensa contra incendios. Juan Picos Martín é enxeñeiro de montes pola Universidade Politécnica de Madrid, doutor pola Universidade de Vigo no programa Enxeñaría dos Recursos Naturais e Medio Ambiente e tamén mención de risco e seguro da Fundación Mafre, ca tesi doctoral que preparou los seguros de incendios forestales, antecedentes e estudio de viabilidade de súa aplicación en Galicia. Do ano 2017, director da Escola de Enxeñería Forestal de Pontevedra, foi profesor tamén contratado doutor do Departamento de Enxeñería dos Recursos Naturais e Medio Ambiente da Universidade de Vigo, impartiu docencia nas universidades de Vigo, Santiago, Coruña e a Politécnica de Madrid e tamén foi profesor invitado no Erasmus Plus na Universidade da República Checa. Participou en 30 proxectos ou máis de 30 proxectos de I+D+I e despois, en este caso, diversos membros de diversos organismos e demais. Entón, Juan Picos Martín. Muchas gracias. Non sei se ese sí está. Pois así. Teño que combatir a miña tendencia a explicar de pé que a miña presbicia, por tanto, pois así vou intentar estar a distancia razoable e poder contarlles un pouco o que teño que falar, que no fondo, con bo criterio, puxeronme no medio de Covelo, que estuvo a falar das alternativas e das posibilidades de producción, e despois de Chema Fernández, que vai hablar concretamente da prevención de incendios, o cual, bueno, eu vou estar un pouco bailando entre os dous temas. E o título que me suxeriron, o monte multifuncional como sistema de defensa contra incendios, bueno, pois pareceme tan bo como calquera outro, ainda que sempre me gusta facerlle matices, non? Eu creo que casi, independentemente que estemos a pensar, digamos, como objetivo xeral, a multifuncionalidade do monte, eu creo que casi me quedaba, se pudera como mínimo elexir, xa me quedo con que sexa funcional. É dicir, que o monte funcione e que teña algunha función que se poda dar dun xeito completo. E non só que funcione o monte como territorio, sino que no caso das comunidades de montes tamén a sociedade, a comunidade, a parte humana que está neses montes tamén sexa funcional. E iso tamén é moi importante, porque no fondo non estamos a falar de montes impersoais, falando como tales, os montes que son públicos e, por tanto, sempre vai haber un servicio ou unha administración, independentemente do tempo que vai velar por eles, ou mesmo dunha empresa que pode vendelo, incendiarlo, pero sempre vai haber como unha impersonalidade detrás desa xestión do monte que o mellor o fai máis ou menos permanente. Cando estamos a falar de comunidades, estamos falando de familias, o importante é que esa familia tamén, esa comunidade, sexa funcional. E aí, e todos ustedes saben moito mellor que min, as relacións persoais, o clima que se xera tamén a comunidade é importante, porque no fondo iso vai ter repercusións na xestión. Por iso tamén gustame todas estas veces que me tocou vir por Vigo despois dos lumes de outubro, empezar recoñecendo a doble vertente da desgracia dos lumes de outubro. Non é que tuvemos uns lumes moi intensos, uns lumes que ameazaran vidas e casas, que os tivemos, sino que ademais os lumes afectaron unha serie de montes, unha serie de comunidades que xa estaban a facer un traballo exemplar. Por tanto, é doble castigo. Sempre temos a pensar dunha maneira moi bíblica, de que isto pasou por algo, alguén estaba facendo algo mal, é unha especie de castigo. Eu creo que non foi. Eu creo que, digamos, foi injusto en moitos dos casos, nos cuales se estaba a facer un traballo nos últimos anos absolutamente exemplar, e que a mí, además, gustábame ilustrar, e que sempre que tiñamos ocasión viñamos cos alumnos a ver. Eu creo que tamén é un recoñecemento que hai que facer inicialmente, para que as suxerencias que se digan e as cousas que se propoñan para o futuro non sexan unha corrección, non sexan tomadas como un exemplo do que se estaba facendo ben e que hai que mudar. Por suposto, todo é mellorable, pero se estaba facendo cousas en moitas comunidades e mesmo moitos propietarios forestais que tamén foron afectados aquí en outros sitios que eran dignas de mención. E creo que tamén é importante telo en conta. No fondo, cando estamos falando das todas as alternativas, e aquí Covelo presentou moitas delas respecto aos montes,
Ao final, sí, podemos ter en abstracto distintas utilizacións, pero ao final o complexo é facer este cubo co que eu xogaba de pequeno, este cubo de Rubik. É dicir, ao final as cousas teñen que estar no seu sitio. Normalmente temos un entorno rural onde as cousas tamén están relativamente, como decir así, descolocadas. E hai dous maneiras de facer este cubo. Ao contrario do cubo de Rubik, que se o deixaba encima da mesa non se facía solo. Nos nosos montes, se quedan encima da mesa, o cubo faise solo, o que pasa é que acaba en negro. É dicir, ao final, se non estamos a facer nada, tarde ou temprano, digamos, as caras ponse do mismo color, pero non son estes colores. Normalmente son o negro, pasa un gran incendio e homoxeniza todo. E inmediatamente leva todo por diante. O complexo é manexar o cubo precisamente para ir podendo facer caras donde hai unha superficie suficiente, onde eso pode ser rentable, e esa é a parte da ciencia, da técnica e do arte que moitas veces ten pois ser capaz de transixir e negociar entre propietarios, entre colindantes, e saber, por exemplo, dentro dunha comunidade cales son os sitios aceitados para cada cousa, porque a oliveira pode ser unha alternativa, pero probablemente non se pode poner en todos os sitios, a manzada sidra. Ao final, boa parte deste novo repensamento do que ten que ser o final é que as cousas tamén estean no seu sitio, teñan a dimensión axeitada e no fondo entre todos ir movendo este cubiño de Rubik. Ao contrario desa filosofía bíblica de que isto apareceu tamén polo castigo, eu prefiro recordar así unhas collo tres do que se chama as leis do karma, que normalmente sempre a tradición asiática é moi reflexiva, é bastante boa para tirar algunhas frases, algún refrán. Eu quería tamén ter neste repensamento de como van ser os montes ou como intentamos facer os montes a partir de agora, eu utilizaría estas tres leis. A lei da humildade, que dicía que o que che negas a aceptar che vai seguir ocurrindo, o aceptes ou non o aceptes. Por tanto, é moitas veces que tentamos, e nos pasa tamén aos técnicos, non mirar, tentar que o que pasou foi un tema moi puntual, e ao final o que estamos sendo outra vez suxeitos de que nos volva a pasar unha outra vez. Non é suficiente congregar ás veces as evidencias ou creer que isto non vai volver a pasar, porque é posible que nos pase. Por cual, hai que achegarse cunha certa humildade. E moitas veces tamén ten que ver con, gustaría meter un souto nun sitio onde non podo telo, por moito que intente plantalo, gaste moitos cartos e leválo adiante, moito esforzo, mellor non vai ir adiante, independentemente do que eu queira. Por tanto, creo que hai que ser humilde, hai que ser responsable, e creo que iso tamén é unha parte tamén boa ao respecto, se algo nos está a gustar, se creemos que algo debemos mudalo, hai que mudalo, non vai mudar só. E creo que iso é importante. É importante tamén o mensaxe para a cidade de Vigo. Tamén ten que axudar a mudalo. Non vale só con que apunte co dedo e diga que non está satisfeita dese risco que pode ter e que pode vir dos montes. Ten que axudar a mudalo. Eu creo que tamén é unha boa mensaxe. E a outra é transmitir sobre todo o que crees con xenerosidade, e creo que tamén estamos nun sitio, eu creo que a vin prácticamente en todos os sitios onde pude ir por Galicia, onde hai moita xente que está dedicando o seu tempo, o seu esforzo a traballar con xenerosidade precisamente para tentar recuperar os montes ou evitar unha nova situación como esta. Eu creo que tamén é unha clave para ter traballado. Eu as complementaría con estas outras que sempre poño. Hai unha parte de dignidade e que ás veces probablemente non verbalizamos o suficiente. Silviculturas e comunidades de montes foron grandes afectados nos lumes e teñen que ser tratados como afectados. Ás veces, pois mesmo non incluirlos directamente como afectados, estar pensando nas casas, nas infraestructuras, nas persoas, obviamente, pero esquecerse das comunidades e dos propietarios. Se non se tratan expresamente como afectados, queda sempre un velo de que foron en parte culpables. Eu me resisto a pensar dese xeito. Creo que tamén moitas das cousas que se fixeron por aquí, mesmo ese vídeo que víamos ao principio dos nenos visitando o monte, é actuar con dignidade. Foron afectados e tamén, por suposto, teñen que ser tratados como tales. Hai que intentar atopar todas as alternativas posibles, todas van ser necesarias, o máis diversas posibles, pero coa rendabilidade.
porque o que queramos que produzan os montes, sobre todo se lle cargamos esa responsabilidade aos seus legítimos propietarios, como pode ser as comunidades ou as familias, ten que ser compensado ou pagado, ou ben polo mercado, se vai producir os produtos no mercado, ten que ser pagado tamén con xustiza no mercado, pero tamén ten que ser pagados aqueles servicios que están a prestar, e moitos deles xa se falaron. Hai que ter alternativas que sexan diversas e rentables. Non vale o voluntarismo, porque o voluntarismo ten sempre unha fecha de caducidade. Isto é unha carreira de moi largo fondo e, por tanto, os montes teñen que dar para se manter no futuro. Non podemos só exclusivamente pensar que se van manter porque hai voluntarios. E pasan nas xuntas directivas, que ás veces é moi persoalmente gravoso estar todos os días intentando levar adiante. Cando faltan persoas directivas na comunidade, cando faltan comuneiros que participen nas asambleas, tamén a comunidade empeza a perder un pouco, independentemente do que teñan a boca. Temos que traballar con empatía, non podemos... Fixemos un esforzo moi grande en que o suelo fértil non se perdera coas chuvias despois dos lumes, fomos moitos a levar palla porque entendíamos que o chan, no fondo, era o sustento do monte do futuro, pero ás veces non prestamos suficiente atención ás persoas e ás comunidades das que depende ese chan. Cada vez que perdemos persoas, xestores activos, como decía Coelho, estamos perdendo chan fértil tamén. Se non hai que falar as cousas non serán feitas. Por tanto, hai que tentar que despois dunha desgracia como esta a xente non se baixe do carro. E creo que, pois, todos, eu personalmente, así o intento estar a facer nese momento, é que teñen que contar co apoio, porque é moi importante que elas non se baixen, que haxa xente. O noso monte é un monte con xente, e, por tanto, a xente é unha parte fundamental do seu futuro e do seu eido productivo. E despois, con responsabilidade, todos os días calquera de nós tomamos decisións que influen en como é o monte e como vai ser no futuro. O mellor non temos que pagar unha cuota anual, pero, dende logo, se na comunidade, porque se puxo o exemplo de Coruxo, prodúcense uns cogumelos, se eu son vigués, teria que ser capaz de elixir eses cogumelos e non outros, porque unha parte deses diñeiros van a ir para que o monte este ben, e no fondo, en parte, tamén son beneficiarios disso. E quen di consumir leite galego axuda a que existan pradeiras e discontinuidades nas masas forestais, porque eses gandeiros teñen que manter a explotación. Todos os días, aínda que creamos que estamos afastados do monte, todos tomamos decisións que poden ir en beneficio do monte. Non é só que as comunidades atopen cal é a pedra filosofal e cal é o xeito de producir que lles pode dar rendemento, sino que nós temos que tamén xerar eses mercados para que eles atopen saída aos seus produtos dunha maneira rentable. Esa é unha parte do que temos que facer. Non me vou parar no que sería as típicas medidas de prevención de lumes en xeral, reducir as emisións, traballar sobre o combustible, porque probablemente algún outros dos meus compañeros o fagan. Eu vou intentar falar de un aspecto que normalmente nunca, ao menos tradicionalmente, non foi o que máis se traballou, que son os puntos estratégicos de xestión. Teño que agradecer á Diputación de Pontevedra que pidera a colaboración da nosa escola para analizar os lumes de 2017 e pudemos facer un análisis moi detallado de moitas cousas que pasaban en moitos dos incendios. E atopamos que hai determinados lugares do territorio que son estratégicos para conter un lume. Non me vou parar moito neste tipo de cousas. Hai lugares, nós normalmente sempre estamos a facer aproximación mediante faixas, intentando conter ou defender as casas ou facer un cortalumes. Nun escenario onde aparecen grandes incendios forestais, non son os incendios forestais máis ou menos de sempre, onde, a ver unha pista éramos capaces de contelos. Probablemente hai puntos no territorio que son estratégicos para evitar que iso avance dunha maneira moito máis grande. E ao final tamén, a sensación que teño, que moitas veces estamos a falar de poñer unha faixa alrededor da casa, ou mesmo un anel alrededor da cidade, como despois se vai a ver, é unha estrategia que pode ser positiva, que pode ser necesaria, pero non nos podemos esquecer, vou facer unha analoxía absolutamente incorrecta do punto de vista político, pero creo que é moi clave, non podemos creer
que o muro de México vai arreglar os problemas de inmigración en Estados Unidos. É dicir, non podemos creer que un anel, por moito que poda ser eficaz ou funcional, ou unha faixa alrededor das casas, vai arreglar o problema se o monte queda selvatizado e o incendio que vende ali é de alta intensidade. Temos que arreglar en orixe. Igual que a inmigración, temos que conseguir que os mexicanos e os hondureños vivan mellor e non queran desesperadamente trepar un muro. O que nos vai pasar moitas veces nos lumes é que se o Estado de determinada xestión ou ausencia de xestión dos montes vai facer que chegue o lume en unha intensidade onde o noso muro xa non vai ser suficiente para conter esa onda. Independentemente de ter esas infraestructuras, hai que pensar que puntos no territorio son capaces de disminuir esa intensidade. E creo que moitos dos que nos estuvimos asomando aos lumes do outubro de 2017 estamos a detectar, empezamos a sospeitar que hai técnica e ciencia suficiente para empezar a localizar eses puntos. Voulles enseñar algún exemplo, vou pasar un pouco todo o que é a teoría. Este é o incendio das Neves, non sei se creo que poden ver máis ou menos ben. O que ven abaixo, onde está xusto a liña, é o río Miño, é o incendio que ven de Portugal, salta o Miño e leva o núcleo das Neves por diante, sube o que é todo ese cordal que se ve máis oscuro, que o monte San Medio, o lume, máis ou menos, recorre esta superficie, eso que ven arriba, a liña amarela, é a 52. Este é o perímetro do incendio das Neves. Un incendio con intensidade terrible, onde en ese momento alinease o vento, a pendente, e unha circunstancia de sequía estructural nos últimos meses que facía que a disponibilidade de combustible era moi grande. Nos dentro da análise, estuvemos analizando, aí ves tamén unha parte do incendio de Pontareas, máis de Salvaterra, analizando este xeito, isto que se pode ver aí no medio, eso si hai un puntero que se pode ver aquí, isto que hai aquí é unha granxa. Esta granxa está a facer funcionalmente a defensa de todo este val, que de feito é o único prácticamente que lle queda arbolado ao Concello das Neves. E fai, ademais, moi efectiva, esta liña, este camiño, este cortalumes, o fai efectivo tamén para os servicios de defensa. É dicir, a mera existencia de unha granxa activa ali está a facer un servicio máis aló da súa mera producción. Nós deberíamos ser capaces de localizar estes puntos no territorio. Neste caso coincidía que hemos atopado a posteriori, pero a priori temos que ser capaces de facelo e buscar cal é a actividade que feita nunha superficie relativamente pequena está a protexer grandes áreas, en este caso non só toda esta zona arbolada, sino aquí hai 3 aldeas. Cal é o valor desa granxa? Neste caso demostrouse que é moito máis do que probablemente mesmo a persoa que a xestiona cree. Outro dos exemplos, tamén vou pasar relativamente rápido, está no núcleo de Paradela, en Ponte Calderas, esta área arqueolóxica de Tourón, que desbrozouse para poder visitar os petróglifos alá no mes de xuño. Ninguén tiña ningún concepto nese desbroce de ser unha medida preventiva de incendios forestais, exclusivamente funcional para a visita do patrimonio. Temos tamén o Carballeira en San Vicente, é un área donde o eucalipto foi cortado tamén no mes de xuño, estaba a rebrotar. Por tanto, tamén fixe unha descontinuidade das 3, a máis efectiva pola súa posición foi esta, e aí se pode ver que este área desbrozada protexeu, nos calculamos, aproximadamente 4.000 hectáreas. Estas cousas pasan no territorio neste xeito. Temos que ser capaces de verlas a priori e non a posteriori. A posteriori todos podemos saber cal é o xogador que estaba libre para o remate no córner. Xa o vimos na repetición. Estamos intentando ver a repetición. Pero que a idea de poder aprender cal é o xeito de localizar os sitios donde pequenas intervencións xeran grandes cambios. E creo que iso é unha alternativa por riba e complementaria a que se ven facendo. Este é o caso contrario, isto é Coruxo. Non vou dicir que os petróglifos non arden, collendo outro exemplo, porque isto, no fondo, prácticamente toda a zona que hai entre Coruxo e Santebrito é zona de protección arqueolóxica, é petróglifos. O que pasa que non se fixo nada. Nin se fai, nin se deixa facer. Normalmente os primeros tamén teñen problemas. É unha zona que, onde estuve por ali, está prácticamente como este, máis ou menos despois. Isto é Coruxo, isto é Chan de Brito, e todos aqueles puntos, eses círculos que se ven ali, é chan de protección arqueolóxica. Prácticamente o 70% do que hai aí é chan de protección arqueolóxica. A posta en valor deses elementos de patrimonio, independentemente que poda ser necesaria
polos seus mesmos, pola súa mesma naturaleza, tamén pode axudar a protexer determinados aspectos. E creo que esa é a parte onde temos que empezar a mirar transversalmente a xestión deste territorio, deste monte, e identificar cales son as actuacións posibles. Dous casos prácticamente paralelos, que ademais a priori non ten que ver coa xestión forestal, sino co patrimonio ecolóxico. Un, funcionalmente, supuxo unha oportunidade, e outro, o mellor, complicou o problema. Eu creo que esa é a inteligencia que no territorio temos que desenvolver. Só por rematar, volvendo a Vigo, estes son os dous incendios de Vigo, de Galiñeiro na zona de Gondomar e o de Nigrán xa na zona norte. Esta é a propiedade de toda esa área. Creo que tamén temos que poñer o dedo non só o que están ou a deixar de facer as comunidades de montes, sino que está a pasar cas parcelas particulares nese entorno. Se poñemos encima desto os dous perímetros dos lumes, podemos ver que no fondo sempre hai unha banda de propiedade particular en moitos destes sitios que pola súa dimensión, pola súa posición e moitas veces pola súa expectativa, porque o propietario que o único está esperando poder algún día construir unha casa ou que alguén a compre para construir unha casa ali, ten unha situación de bastante abandono. De alguma maneira, aproveitar o dinamismo que poden ter aquí as comunidades para tamén dinamizar parte da propiedade particular, eu creo que é algo que non podemos esquecer, porque ao final temos aí en medio moitas veces un terreo de nadie que é o que está tamén a xerar moitos máis problemas que o que se están a facer as comunidades. O que as comunidades están activas e se lles pode señalar co dedo. Eu creo que iso é un xeito importante. Se incorporamos as faixas de seguridade que habería que facerse unha legislación, todo isto amarillo son as faixas de seguridade. E ás veces tamén é unha obra ciclópea do punto de vista da superficie a tratar. Tamén supoño que temos que ser capaces de priorizar cales son as máis importantes e cales non son, pero moitas delas caen dentro das superficies particulares tamén. Eu creo que ese é outro dos aspectos que non podemos esquecer. Non me vou parar máis, exclusivamente esta baixada de Coruxo desde Chanebrito, a foto está tomada no outro lado da ría. Nos estuvemos facendo unha análise do incendio de todos estes puntos amarelos son vivendas. Que hubiera pasado se hubiera sido necesario facer unha evacuación masiva? Aquí tuvimos a sorte que, bueno, pues xa a pendiente iba en descenso, o lume iba algo máis despacio, collíalle algo máis resguardado do vento que viña do sur, pero se hubiera que haber movido grandes cantidades de persoas nese momento, sei que se moveron, hai puntos nos cuales, con anchuras de 5 metros, son os lugares de saída natural de, nese caso, máis de 1.700 vivendas, o que é a salida da carretera de Ferraroselo a Bayona. 1.700 vivendas que ten que salir por aí, e máis subir as motobombas. E un pouco máis arriba hai un só carril que dá servicio de acceso prácticamente a 500 vivendas. Creo que aí o problema non só vai ser ordear o monte, sino tamén unha parte dese urbanismo que temos nese xeito. Todos os problemas nos vamos poder arreglar no monte. Creo que tamén é outra das mensaxes que nós tamén podemos lanzar vendo e tendo as evidencias do que estudiamos. E non deberíamos someternos outra vez a un risco como este, porque a enorme cantidad de desgracias que se poden ocurrir nunha situación extrema, o mellor tarde ou temprano vamos por volver a ter, non volvemos poder xogar esa lotería, porque se toca o premio gordo é moi malo. E xa tocaron algúns, pero realmente a situación foi moito máis grave. Non deberíamos só depender do esforzo da xente, dos medios de extinción, que estiveron facendo traballos prácticamente ciclópeos naquele momento, ou da sorte da chegada de auga no momento oportuno. Creo que hai unha parte, e non só corresponde á planificación forestal, que ten que estar feita nestes entornos. Bueno, nada máis. Moitas gracias.